Bos días a todos e a todas. Hoxe imos entrevistar a 3 lendas galegas moi coñecidas. Comecemos. Deixo-vos coa miña compañeira Marian. Ola, eu vou a entrevistar a un dos lobos da lenda de San Andrés do Teixido. Que faz e por que faz iso? Eu me como a xente que non vai ao santuario, pero nós non somos simples lobos, senón que somos almas de persoas malas atrapadas no corpo dun lobo. E o facemos para conseguir comida e non morrer de novo. Nai miña, que dato máis curioso. Grazas, lobo da manada de San Andrés do Teixido. Deixo-vos coa miña compañeira Iria. Agora imos entrevistar a Santa Compaña. Como ides vestidos? Imos cunhas túnicas escuras, cunha cruz e cun caldeiro de auga bendita e o noso paso deixa un cheiro a ceira queimada. Pasa algo se nos atopamos con vos? Pois, quen nos atopa colle unha maldición, salvo que se protexa nun círculo no chan. Guau! Grazas por todo. Agora os deixo co meu compañeiro Dani. Agora imos entrevistar a Riña Lupa. Al que segredo non contas a túa historia? Que faz? Pois intento engañar aos discípulos do apóstolo Santiago enviándoos cos touros bravos. Moi interesante. Moitas grazas, lendas, por compartir estas maravillosas historias con nos. Agora, cando a nosa profe Lore preguntaron sobre o tema, xa sabemos que dicir. Ata aquí a entrevista de hoxe. Ata a próxima. ¡Adiós!